música represaliada recibirá este sábado 2 de xullo a súa homenaxe en Moneixas, Lalín. Na homenaxe Foliada da Memoria, organizada pola Deputación de Pontevedra, serán recoñecidas e recoñecidos os artistas de todo o país que padeceron a represión franquista. Artistas como gaiteiro e carpinteiro Manuel del Río Mandallo. O orixe da represión é que meu avó foi o primeiro responsable local do SOE e da UGT en Ordes, basicamente seu asunto. E foi paseado a principios do mes de outubro do ano 36, tres semanas despois de nacer meu pai. E deixou viuda con 4 fillos, todos moi pequenos. E además é unha das persoas que está desaparecidas. Meu avó era gaiteiro, un gaiteiro popular, e creo que eso representa un pouco a importancia da música popular en toda esta historia. Evidentemente, a represión non foi solamente de asesinatos de homens e mulleres, a represión foi tamén unha represión contra a cultura, foi un intento de matar a alegría, realmente. Creo que meu avó, en ese sentido, era un representante da súa época. Date conta que o pasearon con 27 anos, era un carpinteiro e ebanista de certa capacidade, ¿no? Pola obra que se mantén del, tanto de ebanistería como de carpintería, ¿no? Era a parecer un home tremendamente vivo e era un home con certa cultura, ¿no? E despois, no sentido da represión, a vida da miña avoa foi tremendamente complicada. Até conté con 4 fillos, pois era, en ese momento foi dura, e miña avoa, hasta que morreu con 99 anos, casi 100, vestiu sempre de luto. Vestiu de luto non solamente polo propio sentimento de perda, sino tamén con un certo xeito de reivindicación. A Foliada da Memoria reivindica a alegría. Busca devolver a música furtada e centrar o discurso na vida das vítimas do franquismo. Forma parte do programa O Pasado por Vir, do Departamento de Memoria da Deputación de Pontevedra. O Pasado por Vir, como sabedes, é un programa que iniciou hai un par de anos, bueno, neste mandato, a Deputación de Pontevedra, o Departamento de Memoria Histórica, que ten como obxectivo reivindicar as ideas que tiñan pois persoas da cultura e da política do noso país antes do golpe de Estado e que quedaron paralizadas ou ben tiveron que as ideas, non, e os valores marcharon ao estranxeiro. O que pretendemos é traer ao presente esas ideas para que o coñeza, sobre todo, a mocidade, non, de hoxendía. É moi importante tamén poñer en valor a represión que sufriron as nosas tradicións e a nosa cultura. En este camiño temos a represión que sufriu a nosa música. De aí que surdira a idea de facer unha foliada da memoria para poñer en valor e tamén que sirva como unha homenaxe a todos esos músicos e músicas que sufriron a represión. Facemos a Foliada da Memoria nun lugar moi concreto da nosa provincia, que en Lalín, en Moneixas, porque os Deza de Moneixas é unha desas consuntos, unha desas entidades musicais, non, de gaiteiros, que sufriron a represión franquista a través, bueno, por facer música. Porque aí tamén é unha das bandas que, a pesar de sufrir toda esa represión, conseguiron pervivir, non, dende aquel momento chegan aos nosos días. Tamén se homenaxeará a José Gómez Abelaira, dos gaiteiros de Xinzo da Costa, que foi asasinado. Mesmo final tivo Xesús Froiz, promotor dos Dezas de Moneixas. Homenaxe para Xirmás Pastora e Cándida Cordal, pandeireiteiras. Reivindicación tamén para Pilar Naveira Golán, pandeireiteira e muller do gaiteiro del Río Mandallo. A irmá e inai deste gaiteiro de Ordes, Maruja e Dolores, tamén sufriron a represión. Creo que é moi importante lembrar para non repetir.
Fui unha época tremendamente oscura. En certo sentido, teño a sensación de que se está volvendo a producir, ¿no? este retorno á oscuridade. Si canto máis se conozcan todo este tipo de feitos, tanto os que pasou na Guerra Civil Española como pasaron posteriormente na Segunda Guerra Mundial ou están pasando neste momento en Ucrania ou outros países, creo que é importante que se coñezan e que a xente reflexione sobre estas circunstancias, ¿no? Realmente non son nunca pasos adiante, son normalmente pasos atrás, ¿no? Hai unha definición dos antropólogos que me gusta moito, que a cultura é o uso que se fai da vida e das cousas, ¿no? E iso incorpora desde cuestións meramente materiais, físicas, técnicas, mecánicas, científicas, até cuestións máis espirituais, máis creativas, ¿no? E en ese sentido creo que a cultura un pouco é a definición do ser humano, de cada ser humano do entorno no que se atopa. E tan importante é un intelectual como Pico da Mirandola no Renacimiento como un chamán en Guinea Nueva Papúa, ¿no? Creo que tamén é moi importante recuperar todo ese daño que se fixo ás familias, ¿no? Eu lembro ao meu pai que non chegou a conocer ao seu, que tiña 3 semanas cando o pasearon, buscando un pouco esa identidade do pai, ¿no? Hola amigos, hola amigas, o vindeiro día 2 de xullo en Moneixas haberá a Foliada da Memoria. A Foliada da Memoria será un acto interxeracional, como a propia transmisión da memoria. A represión que sufriu a nosa cultura non debe ser esquecida. Recuperar ese orgullo do noso é necesario, porque sí que é certo que aínda quedan esas sombras, non, deste longo tempo oscuro que sufriu a nosa cultura. Temos que estar orgullosos como país, como povo, de ter unha cultura, unha tradición oral, unha tradición folclórica e musical importante. Somos un povo de artistas, temos que dalo a coñecer, que incluso durante esa época que estaba todo prohibido, a música soubo manterse, soubo resurdir do, bueno, desta represión, non, que sufriu. A Foliada está dedicada a todas esas persoas que loitaron por manter a nosa cultura e a nosa música por riba de todas as presións que foron moitas que sufriron. O día 2 de xullo imos estar en Moneixas para celebrar a Foliada da Memoria. O evento estará conducido por Xurxo Souto e contará con actuacións como a da actual agrupación dos Dezas de Moneixas ou as Bouba. O día 2 de xullo en Moneixas. Viva a memoria! A mí pareceme que recuperar a memoria destes músicos, desta xente da cultura, desta xente que foi represaliada, desta alegría que se cercenou no seu momento, se recupere mediante unha foliada, a mí pareceme unha venganza poética fermosísima e un pouco triste.